cidadanía de Ribeira, unha cidade de 27.000 habitantes, leva agardando por unha circunvalación ou variante, como se chama agora, moitos anos. Unha circunvalación que resolva os graves problemas circulatorios que existen nesa cidade dende hai moito tempo. Tanto tempo que no ano 2009 foi o que daquela era candidato á presidencia da Xunta, o señor Alberto Núñez Feijóo, quen prometeu naquela campaña electoral 2009 esa actuación. Estamos falando de hai case 13 anos e seguimos prácticamente igual. Pero agora, por fin, a Consellería de Infraestructuras se puxo mans á obra, aínda que parece que tampouco o tema lle corre moita presa. Supoñemos que é pola importante contestación social que xerou e pola falla tamén de partidas orzamentarias, porque, por moito que vostedes anuncien, curiosamente, esta mesma semana, coincidindo co debate hoxe desta iniciativa, a aprobación da declaración de impacto ambiental e un orzamento de 9 millóns de euros para esa actuación, o certo é que, como fan con todo, manipulan a información como mellor lles convén e, neste caso, o propio alcalde de Ribeira préstase gustoso a asistir a un anuncio sesgado. E digo sesgado por non decir falso, porque o que vostedes teñen orzamentado para esta actuación no ano 2022, nos seus propios orzamentos, nos que fixeron vostedes, non nós, é unha partida de 1 millón de euros para a licitación da primeira fase. E iso é exactamente o que hai, 1 millón de euros. Dos 8 millóns restantes non hai absolutamente nada. E decimos que este tema non é prioritario para a Xunta porque neste momento entendemos que é unha patata quente para o Partido Popular, tanto do Concello de Ribeira como da propia Consellería. O proxecto de trazado e estudo de impacto ambiental da primeira fase de actuación saiu a información pública o 7 de febreiro do ano 2020. Hai 22 meses. Un proxecto que desde outubro dese mesmo ano, do 2020, arrastra unha polémica a que non son vostedes capaz de facerlle frente nin son capaces de resolver. É un trazado que opta por fender en dous o municipio de Ribeira, introducindo entre o núcleo urbano e o parque periurbano de San Roque unha estrada que será moi transitada e cun importantísimo tráfico pesado. O impacto paisaxístico e medioambiental que se prevé é enorme, con brutais movimentos de terra e unha importantísima afectación a núcleos habitados. Vostedes, o Partido Popular, a Conselleira, di na prensa estes días que aceptan a alegación do Concello, en concreto sobre o núcleo de Cruxeiras. Que queren decir, señor director xeral, exactamente con iso? Que a aceptan. Porque, pode que desapareza ese terraplén que se preveía no proxecto inicial de máis de 7 metros proxectado, pero introducen un viaducto que seguirá pasando literalmente ao lado das vivendas dese núcleo. Das 5 rotondas previstas no proxecto da Consellería, 2 están literalmente pegadas aos centros de ensino e a súa contorna, nomeadamente a das Avesadas ao lado do Colexio Galaxia e a de Coveliños prácticamente na porta da Escola Infantil Municipal, do Colexio Allón e do Colexio de Frións e Aula CEMIT. Tampouco é nin moito menos menor a contaminación acústica e ambiental de zonas densamente poboadas do Concello de Ribeira, como as rúas Miguel Rodríguez Bautista, Mariño de Ribeira, a zona de Casas Baratas ou tamén a zona de As Avesadas. Pois ben, diante desta desfeita, o Pleno do Concello de Ribeira aprobou en outubro do 2020 unha iniciativa proposta polo BNG para facer un estudo técnico comparativo e independente sobre os diferentes proxectos, 2 máis a parte do da propia Consellería, é dicir, un total de 3 proxectos. Un acordo que foi votado favorablemente por todos os grupos da corporación agás polo Partido Popular e que concordaba coas propostas que xa viña facendo a plataforma de veciños afectados. Para dar cumprimento a ese acordo plenario, o Concello de Ribeira consulta a 3 empresas. E o 12 de xuño deste ano 2021, a empresa seleccionada para facer o estudo comparativo, pola súa conta e risco, saltándose a todas luces o acordo plenario, decide facer, en vez de o estudo dos 3 proxectos, decide facer unilateralmente só
o estudo de 2 proxectos e descarta a alternativa que, en principio, podería xerar máis consenso. Desbota analizar o proxecto de mellora da estrada provincial 7301 entre Xarás e Frións por motivos, entendemos nós, absolutamente subxectivos e imprecisos. E finalmente, que conclúe a empresa que fixo a análise só, insisto, entre 2 proxectos, non entre 3? Pois que, evidentemente, o proxecto da Consellería é o mellor. Unha conclusión que chega é suficiente para que o PP solucione a traba do acordo plenario contra o que votou, por certo, vía empresa supostamente independente. A día de hoxe, e insisto, despois de 22 meses, as máis de 200 persoas afectadas pola variante aínda non recibiron resposta ás súas alegacións. Chama a atención que anuncien vostedes nos medios de comunicación que hai alegacións dos concellos que sí se van a ter en conta e as dos veciños siguen sendo ignoradas a día de hoxe por parte da Consellería. Por exemplo, a que citei antes sobre o núcleo de Cruxeiras, por que se acepta, por que se anuncia que se acepta a do Concello, se pode haber incluso alegacións veciñais que melloren incluso a do propio Concello. Por que se presupón desde a Consellería de antemán que a alegación do Concello é a que hai que considerar se non se analizaron aínda as alegacións que presentaron os veciños e as veciñas? Non sería lóxico estudiar todas, respostalas e finalmente optar polas máis beneficiosas, que poden ser do Concello ou, efectivamente, alegacións dos veciños e das veciñas. En fin, para nós isto, este anuncio destos días na prensa, confirma a chapuza do procedimento que están a seguir, señor director xeral. O BNG, que foi quen propuxo o proxecto que, curiosamente, a empresa decidiu non estudar coas beizóns, evidentemente, do PP e do alcalde de Ribeira, seguimos a defender que se debe dar cumprimento ao acordo plenario, porque, aínda que non é a primeira vez que pasa en Ribeira, pode parecer que tanto dá tomar acordos como non tomalos. Se ao final vaise facer o que decida unha empresa, ou o que decida o alcalde, ou o que decida calquera que non sexan os representantes democráticamente elexidos pola cidadanía de Ribeira, como foi este caso. Seguimos a defender a alternativa da mellora da estrada provincial 7301 entre Xarás e Frións, tal e como xa fixéramos no 2016 neste Parlamento e que o Partido Popular votara en contra xa daquela, por varias razóns. Primeiro, o seu custo sería inmensamente menor ao implicar moitísima menos obra. Segundo, o seu impacto social e ambiental sería infinitamente máis pequeno que o do proxecto da Consellería por non afectar a núcleos habitados e por non conlevar movementos de terra tan extraordinarios. Terceiro, o número de expropiacións reduciríase significativamente e as propiedades afectadas serían maioritariamente forestais. Cuarto, ademais de ser moito máis respetuosa co medio, tamén o sería coa mobilidade das persoas. Beneficiaría non só ao propio centro de Ribeira, ao propio núcleo de Ribeira, sino tamén a parroquias tan importantes como Carreira ou Aguiño. E non só as persoas de Corrubedo, é dicir, outras parroquias de Corrubedo, de Olveira, de Oleiros e de Artes, poderían escoller tamén esa alternativa para desembocar directamente nos aparcadoiros disuasorios das Avesadas, o que contribuiría aínda máis a reducir o tráfico no centro. E finalmente, señor director xeral, o proxecto é a alternativa que conta co apoio de máis de 1.200 sinaturas recollidas polos veciños e veciñas en tan só 15 días. Diante desta problemática, entendemos que agardar uns meses máis non será malo, non ten por que perxudicar se iso leva a estudar e a escoller a mellor alternativa dende o punto de vista social, ambiental e económico. Entendemos que é un tempo este que debería aproveitarse non tanto para anuncios de presión na prensa, verdad? Sino que debería aproveitarse para dialogar
cos afectados, xa que en todo este tempo non se fixo por parte da Consellería. Non se fixo por parte da Consellería sabendo que había unha problemática grave no Concello de Ribeira con este tema. E a primeira pregunta que lle queremos facer, señor director xeral, é se están dispostos desde a Consellería de Infraestructuras a falar, a dialogar, a reunirse coas persoas afectadas ou se van seguir tirando a pedra e agachando a man sen dar a cara e sen mirar de frente ás persoas afectadas por estes problemas. A prova máis evidente de que non se está, señora presidenta, de que non se está dando a cara en este tema é que un proxecto que debería ter un consenso social grande, que debería ser aplaudido pola maioría da cidadanía de Ribeira, e no que, según vostedes, se van a investir 9 millóns de euros, non entendemos porque en vez de vir a presentalo a Ribeira a bombo e platillo, insisto, apoiado por todo o mundo, pois o presentan vostedes en unha cousa, remato, presidenta, que lle chaman mesa de traballo en Santiago entre a conselleira e o alcalde. Continúo na seguinte intervención. Grazas. Moitas grazas, señora Pérez. Señor director xeral, permítame, e sinto se lle parece mal, pero acaba de volver a facer vostede o mesmo que fixo a Consellería esta semana ca nota de prensa que mandou e ca foto do alcalde de Ribeira e da señora conselleira. Introducen o tema dos 9 millóns de euros de maneira que efectivamente parece que se van a investir mañán. Sea claro e diga, porque así é, esta é a verdade, que existe para o ano 2022 1 millón de euros que é para licitación e posteriormente virán as obras. Eso para empezar. Continúa vostede dicindo que este procedimento, efectivamente, extraordinariamente longo, neste caso, 22 meses, verdad? Que é, como ten que ser, regrado e garantista. E nós, bueno, por certo, e claro, como non podía ser de outro xeito, tamén fixo vostede alusión á COVID, non? Porque, efectivamente, a COVID vale para todo. A COVID vale para excusar que levamos 22 meses agardando a que se respondan as alegacións e por mor da COVID, pois non se pudo, non? Entón, vale para todo. Pero quero suliñar, non? Vostede fala de que o procedimento, e efectivamente así debe ser, foi, neste caso, e está sendo un procedimento regrado e garantista. Bueno, pero eu pregúntolle, garantista para que e para quen? Porque as persoas que presentaron alegacións non teñen resposta. E, curiosamente, o Concello de Ribeira, según as propias declaracións da Consellería nos medios de comunicación, xa ten resposta ás consideracións que presentou. Eu antes preguntáballe por que motivo se aceptan xa unhas alegacións e se anuncia que se aceptan cando aínda están sin analizar e sin resolver todas as demais. Decíalle eu, ao mellor vostedes fanlo de outra maneira, seguramente, vamos, prácticamente seguro, que o normal sería ver todas e ver efectivamente, porque pode haber alegacións que melloren incluso a do propio Concello. Decimos nós, xa vostedes nos confirmarán ou non. E logo, claro, conclúe vostede que se desbota, e claro, hasta parece que está sendo, e discúlpeme, non? Porque hasta parece que fora vostede o representante da empresa que fixo o estudo, porque literalmente aseverou. Desbotouse a proposta alternativa que non se estudiou porque se considera que non cumpre a funcionalidade e o obxectivo para o que estaba prevista esta vía. Claro, pero quen a desbotou? É que aquí se desbotou mesmo analizar esa proposta. Non se dixo por parte desa empresa contratada polo Concello, en cumprimento dun acordo plenario, é dicir, da maioría dos grupos da corporación, verdad? Non se di, se desbota este proxecto por esta razón, por esta razón, por esta e por esta, todas técnicas. Non, é que se colleu o proxecto, se meteu no queixón e unilateralmente se dixo só vamos a analizar estes dous. Eso non foi o que dixo o acordo plenario do Concello de Ribeira. Entón non entendemos por que se incumpre. E logo tamén alude vostede a que o obxectivo fundamental, un dos obxectivos fundamentais desta vía, tal cual como vostedes a teñen proxectada, é sacar o tráfico de onde vive a xente. Claro, hasta aí poderíamos estar de acordo.
pero habería que engadir, sacar o tráfico de donde vive unha determinada xente, un número determinado de personas, para metelo en outra zona onde vive tamén un número importante de personas. Sabe por que lle digo isto? É que xa vexo que non prestou moita atención á miña primeira intervención. E antes citeillo, díxenlle que había núcleos importantísimos de poboación que iban a ser atravesados por esta vía que vostedes propoñen, ¿no? Con un impacto acústico e medioambiental tremendo para todos esos núcleos. Precisamente a alternativa que propón o BNG, e en todo caso que tamén avalan moitos veciños e veciñas, contempla que ese impacto tanto medioambiental como social sea moito menor que con este proxecto que din vostedes. Ben, e conclúe vostede máis ou menos dicindo que efectivamente nas obras, nós sabémolo tamén, como suele ser habitual, que hai un interés que suele ser dos directamente afectados, pero que hai un interés xeral que a administración efectivamente debe poñer por riba, non? Ben, pois se hai un interés xeral que a administración debe poñer por riba, non pode ser a costa de calquera cousa. Non pode ser a costa de calquera cousa. E nos entendemos que ese proceso que vostede cualifica de garantista, que o é, así o establece para o procedimento, debe respostar as alegacións e a xente ten que saber por que se lle aceptan ou se lle denegan, verdad? Claro, pero non, aquí contestamos as do Concello de Ribeira, as damos por boas, as damos por válidas, e logo xa veremos que Ten que facemos. rematar, señora Remato, Pérez. señora Presidenta. Volvolle a preguntar, señor Director Xeral, sería bo que neste contexto social, no Concello de Ribeira, con este tema, tivesen vostedes a ben, ademais da información pública, reunirse cos afectados, verlle a cara e darlle explicacións que as necesitan, porque hai cousas que, ao mellor, non lle cadran, non as comprenden. En todo